Hola, bons días. Vamos a contarvos un pouco o conto de Carapuchiña Vermella. Carapuchiña Vermella é un conto de transmisión oral difundido por gran parte de Europa. Chamase así porque a protagonista sempre leva unha caperuza vermella. En 1697, Charles Perrault recolleu a historia para facer un conto para nenos, que era bastante cruel e acababa mal. En 1812, os irmáns Grimm escribiron unha nova versión e que ainda hoxe é a máis lida e que vai sobre un cazador. Ola, son Carapuchiña Vermella e levo para a miña avoa uvas, pastéis e donos. Por onde se vai? Por ali, por ali. Teño moita fame e esta carapuchiña ten moi boa vida. Se queredes saber o final desta historia, tedes que ir a un lugar chamado...